vamos dar tamén, no caso verídico, vendo as ciudadanas. Vedes esas dúas señoras? Vedes como está o semáforo, en vermello para elas. E que fan as señoras? Se quedan quietas. Non poden cruzar. Asumen que hai unha norma que di, oye, se o semáforo está en vermello non podes cruzar. Normal, verdade? Todos o facemos. Fixados que o semáforo sigue en vermello. Das dúas que tiñamos, esta quedou aí e non sei se vedes ben a outra que está cruzando. Esta está incumplindo unha norma. A esta señora podría multar un policía. Podría levar a comisaría e poñerle unha multa. A outra queda quieta. Está analizando si para satisfacer o seu interese mellor cruzar o semáforo sigue en vermello ou non. Pero se está mirando para outro, supoño que eso os pasou alguna vez, isto de que estás así mirando, un compañero cruza e tú quedas mirando como dicindo, bueno, cruzo ou non cruzo, que fago? Porque eu non cruzo cando o semáforo está en vermello, pero claro, se vou con alguén e esa persoa xa cruzou, que fago? Non vos pasou. Bueno, que fai a nosa vida? Fixademos que o macaco sigue en vermello e ela cruza. Quer decir eso que unha ciudadana que incumple as normas, que é un perigo para a sociedade? Pois non. Simplemente quere decir que ela analiza en cada un dos casos, valora a norma que existe, a prova de que a valora e que espera para cruzar, pero depois di, que beneficio se gana con que eu quede quieto? Ningún. Fixamos que en ningún momento pasa ningún coche. Entón, ela diga, só eu podo cruzar, non lle fago nada a ningún coche, fixamos que pasou da dereita, pero detrás dese non hai ningún. E entón diga, pois eu cruzo. Sería racional sancionar esta persoa? Home, se non crea ningún perigo, non. O problema é se en algún momento crea un perigo. Aquí vos traio outro caso de incumplimento de normas. O caso anterior é o que chamaríamos o dilema postcontractual. Temos unha norma, queremos cumplila, pero mellor en algún momento nos interesa non cumplila. Eu cumplo todas as normas, pero hai un momento no que digo, mellor, eu sempre paro nos semáforos. Pero claro, hai algún momento no que é mellor non parar, porque fago esa análise, teño moita presa, o que sexa, non hai perigo e podo cruzar. Aquí tedes outro caso de incumplimento. Supoño que sabedes o que é o que está aí arriba a esquerda, verdade? E o que está a dereita, e o que está abaixo, e o que está nos lados. Todo iso está absolutamente prohibido. Hai un regulamento de comportamento dentro da cidade de Compostela, de normas de higiene tamén, e entón proíbe, pois, todo o que di é, máis ou menos, que todo propietario de animais está obligado a non causar prexuízo nin deteriorar a cidade polo comportamento deses animais. En definitiva, que teñen que recoller o que fai o can, verdade que sí? Non as puxe, como comprendedes, non sei en Rianxo, pero en Compostela basta que manden un pouco para topar. Aquí tamén temos unha norma que se debería cumprir, e é unha norma que non se cumple, pero por outro motivo distinto. Alguna vez vistedes a alguén que fora cun can, e que o can, pois eso, caga na rúa, e o señor se marcha, sin coller os restos do can, cousa que é obligatoria. Que facedes? Nada, verdade? Sabedes que en teoría deberíades decirlle que ten que facelo? Ou ben incluso chamar a policía para decirle, oiga, que este señor fixo isto. Por que non se fala? Por o dilema da sanción. A todos nos interesa que se cumpla a norma, verdade? A todos nos interesa non pisar cagadas de can cando vamos andando pola rúa. Pero ninguén quere ser o que lle teña que decir a alguén que vai co can que o limpe. Por qué? Porque se eres tú que o di, imaginados que sexa un tipo que leva, pois vamos a decir, un can destos grandes, un dogo argentino, un can así destos perigosos, dices unha porra, e se depois o can me morde, mellor pasar de todo. Para iso está precisamente a autoridade, que está obligada.